paso! das pepitas Abride paso, que arraso! a rositas. Quita que te levo por diante, Arreda pena que te fendo. E isto que é? Que é? Isto. Isto é unha calabaza que saiu nunha horta de Coristanco e ten un premio polo grande que é. Que vai ser galloso? Arre, carai. Pois non Que sei. me pregunte eso, Tamara Falcó ten un pase, pero ti que pasas toda a semana vendo obras que eu ben non sei, si non que fas toda a semana. Pois- Mais que ver obras como un jubilado que debería ser, Pois digo unha cousa, esta non ten pinta de ver unha moitas. formigoneira. Vale, unha formigoneira, Unha vale. formigoneira que non viu unha obra na súa vida, Home, porque... non vi unha obra porque Disculpas, estado disculpas, trinque, disculpas. vendo trinque que veño de mercala dai do sitio ese, como se chama... Leroy Berlín. Ai, que no Leroy Berlín hai de todo. De todo, alemán sobre todo, el Leroy Berlín. Ai, no, sí, sí. Non tenedes Mira. por aí un pano que me estou pringando. Está boísimo. Ah, está buenísimo, está. Mira como roes, Bueno, Está entón, buenísimo. Isto da formigoneira do Leroy Berlín, que é pa túa empresa ou...? Dalle con empresa, pero non hai maneira de que aprendas, Mira, criatura, non é unha empresa. Non é unha empresa, é unha startup. Startup. As empresas son para os vellos, paterito. As startups son o futuro. Pois gustame moito a cor, Home, logo, chula. claro, é unha cor que cando a vin recordoume a Kiko Rivera. Ten o mesma cor que a súa expediente académica, gris. Gris. Pois está ben chula, mola. Ai, ama! As más aos petos, que non se toca, home! Que antes de estreala non se tocan as cousas. Que Por que? queredes me desgraciar a ferramenta ou... Mas a que va a ser ti unha maniática que non se che pode É unha maniática, Home, eu que vou ser maniática. Mira, acaba de comer iso. Non che contesto porque, mira, é que me está poñendo nerviosa este telo. Ai, é así. É que me pon nerviosa, porque non lle metes así un pouco para arriba? que é así, A min esas é cousas así asimétrico. reviradas non acabo de ver simétrico. Ponme moi nerviosa a min Pois eso, sí que vas a ser un pouco maniática, sí. Eu non son maniática, eu son lóxica. As cousas hai que ter unha lóxica, entendes? E isto, antes de usala, hai que bautizala e hai que seguir unhas normas, entendes? E que pasa se non se cumpren esas normas? Non pasa nada, non pasa nada. Que vai pasar? Non pasa nada. Nada. E se non pasa nada, que ese tic que te sai no ollo? Que tic? Ese que estás así, que parece que lle estás, non sei. Eu non teño tic ningún. Eu creo que sí, No, eu non... Isto dis, no. Sí, sí, eso. Estoulle chiscando o ollo aquel de ali, Mira que cachondo está. Vémonos despois e botámolo po. Pero, Rosita, eres unha besta. Que Podes dicir besta? botar un po. Pero que dis de besta? Pero ti en que estás pensando? Ti tes unha mente moi perversa, O po para facelo a masa. 2 de area e unha de cemento en pó. O pó de Ai, Dios cemento, mío, que vamos. estarías pensando? Quita, que teño que darlle a volta ao aparato. Ai, miña nai querida. Hasta logo, Rosita. Arreda pena que te fen... Sí, don Crisanto, son eu, sí. Rosita ven Eu agora, xa pero ahora estou ven un entrando numerazo agora aquí no lugar. espectacular, Sí. Vamos a falar de Sí, Percelén. sí, estou entrando agora. Está falando por teléfono. Rosita! Sí. Ai, perdón, que está falando. Sí, están aquí Gallosa máis a rapaza esta que lle puxeron para baixar a media de idade, sí. Aitana. Sí, vostede, Aitana, xa sabe quen é a rapaciña. Sí, mire, vostede aparque, vai aparcando, Aparque cerca, non faga como sempre. Veña, vémonos agora. Chao, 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 chao. É o cura. As más no peto, Galloso, que non me toques, que estás sin bautizar. Pero que maníacas más. Que maniática, As mans van ao pan. Bueno, un minuto. Temos que facer unha cousa moi interesante. Esperamos que chegue entón o señor cura Está para... aparcando. Pois espera, vai no esperar e logo que hai que Vamos bautizar. esperar. Pa que? Pa que toques a hormigonera? Dixo nada. Para bautizar. Pois veña, un aplauso, dalle un aplauso. Como se chama o señor cura? Como se chama? Se chama o cura. O cura don Crisanto. Pois dalle un saúdo que ahora ahora volvemos. que ahora recibe. Vos quitas Cuidado. mans. Bueno, atención que Rosita vai buscar a don Crisanto para bautizar a formigoneira. Forte, que tal, Rosita? Van cantar agora, Da feira. Que tal? Non sei Hai que como estades bautizar, vos. non? Por fin. Vamos bautizala. Está chegando o cura. Entón chegou. Está Pero aparcando, le así. Mira unha pregunta, isto de bautizar, Que? como que Pois hai que bautizar? facelo. Antes de estrear as cousas hai que bautizala. Non queda outra. Pero que pasa se non a bautizas? Ai, se non a bautizas, pode ir toda a eternidade para o inferno das formigoneiras. Claro, ves? Ao inferno das formigoneiras. O inferno das formigoneiras, que é pasar toda a eternidade tapando fochancas.
Bueno, pois como pilla a 6, ten da bondo para tapalo. Sí, no, Miña a pobre. seis vai estar Pois para a por eternidade. iso, hai que poñer métodos para que iso non pase, Moi ben, entendes? moi ben, moi ben. E cales son os métodos? Poñerlle un nome? Ai, eu bautizala. poñolle nome a todos os aparatos, todas as ferramentas que teño É no dicir que non é taller. manía. A todas? A todas. Hello. Como, todas teñen nome, como non van ter? Todas están bautismadas e con nome propio. E acordaste de todos? Home, como se foran os meus fillos, acórdome. Sí, calquera, ti, poñelle Falla- nomes falla fáciles proba, falla tamén. proba. Ti, a ver, di unha ferramenta. Taladro. Taladro, o taladro chamase Nacho. Nacho. Nacho por Nacho Vidal, que é o tipo taladro que mete medo. Bueno, Rosita. Aí non se me despista, o taladro. Vale, outro. Di outro, veña. Casco. Ah, o casco chamase Torrente. Porque a velo e digo, casco me daste, tío. Pero Rosita. Outra. Outra. Martelo. Oh, o martelo chamase ministro. Ministro de que? De Facenda, ti sabes os clavos que me meten. Bueno, está ben levado. Non arregla esa... Vamos a ver. Bueno, moi Quita ben. a man, que ainda non chegou o cura. Eu creo que temos que ir xa. Ah, non dixo. Como llevas chamar a esta? Teño un nome pensado, pero hasta que viño o señor cura non o podo dicir. Que maniática. Don Crisanto! A ver, Don que entre- Crisanto, está Que por entre aí. Don Aí o ven. Crisanto, por favor. Aí o ven. Un aplauso, por favor, para Don Crisanto. Moi ben. Ten este defecto el de bautizalo todo. Aquí, Don Crisanto, non desperdice auga Moi ben, Don bendita. Crisanto. Boas noites, Don Crisanto. Boas noites, aparcou cerca. Aparquei cerca aí abaixo onde está Menos o mal, Mercadona. porque normalmente sempre aparca en casa Dios. Pois lá abaixo na rotonda. Rosita, eu probo. Na rotonda, Na logo non rotonda. fai tan cerca, Don Crisanto. Sí. Está listo, isto está preparado. Don Espere. Crisanto, preparado. podo oficiar cando queira. Espera, Todo voulle dar a bautismo, manivela, venga. voulle dar a manivela. Por favor. Eu bautízote co nome de Bonanza. Bonanza, Bonanza. voulle poñer bonanza. En nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Moi ben, Amén. Amén. Voulle poñer bonanza para que Muy me bien. dura. A ver, non desperdice auga bendita, ter que vir todo. Hai que aproveitarlo todo, claro. Mire, e poderíamos explicar por qué o de Bonanza. Para que me dure tanto como a serie da Galega, amigo. A la bonanza, bonitiña. Benvida, reformas viúva de Penela. Bueno, xa está. Ala. Voume con ela, Don que vou meter Crisanto, no un camión. placer coñecelo, moi amable. Ala, Don Crisanto, non patina aí. Cuidado, Ai, Dios exactamente, mío. non vaya máis, Ainda cuidado, vai Rosita. deixar a cadeira no camiño, calabo. Bueno, grazas, Vamos, Don Rosita. Crisanto. Saúdos ao seu home, Saque de medio. Hasta logo.